Ola, boas tardes, o meu nome é Lucía. Estamos aquí hoxe para dar unha clase de pilates. Vamos a necesitar o pau dunha escoba ou dunha fregona ou un pau que teñades pola casa, vale? Se non tedes pau, pois valenos tamén unha toalla. Enrollámola que sexamos capaces de agarrala polos dous lados, que non nos quede moi grande e que nos sirva para estirar os brazos arriba, vale? Se é moi pequeniña, pois non damos estirados os brazos. Que nos sirva para facer unha V cos brazos arriba estirados. Sí? Moi ben. Pois vamos a comezar. Vamos a mover primeiro o pescozo e vamos, collemos aire e ao soltalo vamos a un lado. Collemos aire ao centro e ao soltalo vamos ao outro. Centro, a un lado, centro, ao outro. A última a cada lado. Paramos no medio e vamos abaixo. Soltamos aire abaixo, pegamos a barbilla ao peito, collemos aire arriba. Paramos no centro e vamos atrás. Despaciño, paramos no centro, soltamos aire abaixo. Paramos no centro. Unha vez máis. E arriba. Ben, vamos a empezar cos hombros. Dende aquí, colocámola máis ou menos á altura da nosa barbilla, empurramos arriba e volvemos. Empurramos e volvemos. Intentamos estirar os brazos de todo, facéndonos o máis grandes posibles. Soltamos aire arriba. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e a última. Non paramos, seguimos desde aquí arriba e o deixamos por detrás da cabeza. Arriba e por diante. Arriba e por detrás. Arriba e por diante. Vamos a ver esa mobilidade. Vamos a intentar leválo atrás de todo. Hoxe non hai alternativas. Temos que intentalo ata atrás. Veña, por detrás. Ven arriba, ven atrás. Ven arriba, ven adiante. Eso é. Arriba, atrás. Arriba, adiante. Veña, que xa non queda nada. Aí, 7. 8, quédannos 2. E a última, arriba. E adiante. Vale, vamos a facer círculos grandes. Colocamos o pau de lado e vamos a pasalo ao rededor do noso corpo, despaciño, vale? Porque estamos quentando, vamos a facelo despaciño. Canto máis abertos estexan as mans, é máis fácil, máis doado. Entón, según vayamos quentando, cando levemos 4 ou 5, vamos a ir pechando as mans un pouquiño, porque se nos vai a ir complicando un pouquiño a cousa. Entonces vamos a pechar un pouquiño. E seguimos xirando. Xiramos ao outro lado, despaciño, e pechamos un pouquiño máis. E aquí xa estamos un pouquiño complicados. Aí, despaciño, naide nos mete prisa. E pechamos un pouquiño máis. E aquí, a ver se somos capaces. Moi ben. Aí. Despaciño, non queremos lastimarnos, pero queremos esforzarnos. E a última vez, pechamos un pouquiño máis. E agora sí que xa é máis complicado. Ben, dende aquí, vamos para outro. Quedannos unha a cada lado. Aí. E vamos ao outro lado. Aí. Ben. Moi ben. Pois vamos a abrir de novo, de todo. E colocámonos de un lado
E vamos a estirar ao medio e a estirar ao outro todo o que poidamos. Aí, as pernas abertas, e estiramos, como se quixéramos tocar aí a rodilla, quedarnos á mesma altura. Arriba, ben, estiramos todo por aquí. Veña esa mobilidade, arriba, e vamos. 3, arriba, 4, e 5. Abrimos un pouquiño máis, e vamos. 1, arriba, 2, 3, 4, e a última, e 5. Ben, volvemos e agora vamos a combinar, vale? Vamos aquí, empurramos, subimos, pegadiños, un pouco máis abertos da altura dos hombros, que sería isto, pero un pouquiño máis, pouquiño. Empurramos e subimos. Intentamos levala o máximo posible sen facernos daño, sin doblar os codos, aí o que poidamos, aí, e volvemos. Aquí, arriba soltamos aire. Collemos, recollemos. Soltamos aire arriba. Volvemos. Estiramos e levantamos. Recollemos, recollemos. Son 2 pasos. Ven atrás. Ven aquí. Non me fagades isto, 2 pasiños enteiros. Adiante. E ven atrás. Adiante e recollemos. Adiante e ven atrás. Adiante, recollemos. A última. Ben. Agora vamos a colocar o pau e vamos a colocar o tobillo, o pé, xusto diante do pau. Vamos a ver a flexibilidade que ten o noso tobillo. Para comezar, vamos a empurrar sin levantar o pé do suelo. Vamos a empurrar coa rodilla o pau o máis lexos que poidamos. E vamos a poñer aí de referencia. E dende aí traballamos. Temos que chegar aí mínimo. 1. Soltamos aire adiante. 2. Ben. Non podemos levantar os pés do suelo. 3. 4. 5. Soltamos o aire cando baixamos. 6. 7. Ben, se podemos empurramos un pouco máis. 8. 9. E a última. E 10. Ben. Cambiamos de pé. Non vamos a ter a mesma mobilidade nun pé que no outro. Entón comezamos dende cero outra vez diante do noso pé e empurramos ata onde cheguemos sin levantar a rodilla do suelo. O pé do suelo, perdón. Dende aquí soltamos aire e intentamos chegar. Arriba, soltamos aire e intentamos, temos que chegar. Ben. Poñémolo difícil. E vamos a ver para traballar nós, vamos a poñérnoslo complicado, difícil, que non sexa difícil chegar. 4. 5. 6. 7. 8. E quedannos 2. 9. E a última, non levantamos o pé do suelo, ben anclado. E 10. Ben. Para o seguinte, vamos a colocar o pau na nosa espalda e vamos a colocar unha man á altura donde empeza o traseiro
e a outra por riba da cabeza. E dende aquí vamos a facer unha bisagra, porque vamos a baixar a cadera. Que pasa? Que se nós temos a espalda mal posta e intentamos baixar así, vámonos a descubrir. Entón temos que intentar baixar facendo unha bisagra ata onde poidamos. Se só son capaz de baixar hasta aquí, porque despois enchepo, pois só está aí. E cada vez un pouquiño máis ata conseguirlo de todo. Podemos flexionar un pouco as rodillas, que nos vai axudar se o que estamos cortos de isquiotibiales. Flexionamos un pouquiño as rodillas e dende aquí soltamos o aire, baixamos aí sin torcer a columna e volvemos. Arriba, soltamos aire abaixo, 2. 3. Somos unha tabla. O pau é a nosa referencia. 4. 5. 6. 7. Veña, que solo quedan 3. 8. 9. E o último. E 10. Arriba. Ben, vamos agora a sentarnos e vamos a deixar aquí o pau ao noso ladiño, cerquiña de nós, que despois o vamos a necesitar, pero aí ao noso ladiño, vale? Aquí. Aí te quedas, non te movas. Moi ben. Vamos a sentarnos e a poñer os brazos atrás, apoyándonos neles e as pernas flexionadas. E vamos a intentar abrilas un pouquiño, non demasiado. E vamos a caer a un lado, voltamos ao medio e ao outro. Como ben vedes, normalmente caese máis hacia un lado que hacia o outro, vale? É normal. Pois desde aquí, traballamos a un lado, voltamos ao medio, soltamos aire ao outro, voltamos ao medio. Os brazos para que son? Para que non giremos todo o corpo, senón que aí solo gira a cadera. Aí. Intentamos xirar, eu estou me escurrindo un pouquiño, intentamos xirar só ca cadeira. Dende aí e voltamos ao medio. Dende aí e ao medio. Moi ben. E voltamos. E voltamos. E voltamos. Unha máis a cada lado. Os pés sempre fixos no suelo, non se moven. E voltamos. Ben. Agora, vamos a facer mobilidade tamén, seguimos coa cadeira. Túmbamonos boca arriba e seguimos coa perna aquí manténdoa, vale? E dende aquí podemos apoyar, se non temos forza suficiente, vamos a abrir todo o que poidamos polo suelo e volver arriba. Abrimos como se quixéramos pintar un círculo e intentamos apoyar aí e volvemos, solo con unha cadeira. Aí, sin levantar a outra, sin facer trampas, e volvemos. Levamos 4. Aí, e volvemos. Ollo coa outra. A outra cadeira ten que estar quietiña, firme. Nada de levantarse. E volvemos. Estamos facendo traballo de mobilidade. Queda unha máis. E con esta mesma perna vamos a facer ao revés. Estiramos e tentamos recoller. Aí. Estiramos e tentamos
recoller. Muy bien. 3. 4. 5. 6. 7. Esta é a última. E 8. Ben, cambiamos de perna hacia fora. Aí estiramos. Adentro. 1. Vamos alá. Despaciño. Naide nos apura. O importante é facer o traballo ben. Coa espalda apoiada no chan. A outra cadeira colocamos a man enriba para saber se nos levanta ou se non somos conscientes de cando se move, para non facer trampas, para non facernos trampas a nós mesmos. 4. Quedan 3. Intentamos abrir cada vez un pouquiño máis. 2. E a última. Ben, cambiamos, estiramos e abrimos todo o que podamos. Aí. E 2. E 3. 4. 5. 6. 7. Esta é a última. E 8. Ben. Moi ben. Pois vamos co último de cadeira, que para eso témonos que apoyar. Vamos a colocar unha das nosas pernas hacia atrás e a outra por diante de nós. Dende aquí, se non temos unha colchoneta moi gorda, podemos poñer un coxín, vale? Un coxín nesta perna. Dende aquí vamos a intentar levantarnos e colocarnos sobre a perna, sobre esta. Levantámonos aí, arriba, ¿sí? Máis difícil? Pois desde aquí, dende aquí, e aí, máis fácil, vale? Vamos atrás, desentados, e dende aquí, collemos aire, e ao soltar o aire, arriba. Voltamos, despaciño, soltamos aire, arriba. Eso é. Sen perder o equilibrio. Arriba. Ben firmes arriba. Non deixamos caer, o noso corpo está aí forte. Soltamos aire arriba. Sete. Quedannos 2. E a última. Arriba que nos vamos. Aí, moi ben. Cambiamos de lado. O mesmo. A perna coa que vamos a levantarnos hacia atrás e a outra por diante de nós. Se non temos forza suficiente para impulsarnos arriba ou para volver sen caernos, podemos ben apoyarnos para intentar levantarnos e se ainda así non é moi complicado, dende as rodillas incorporámonos e sacamos. Esto temos que ser capaces de facelo, vale, chicas? Dende aquí incorporamos
e sacamos, pisamos forte e cadeira hacia abaixo. Levamos 2, arriba que nos vamos, 3, apoyámonos despacio, 4, sin que a rodilla sobrepase a punta do pé, non nos vale que nos quede o pé aquí e a rodilla nos vai aló. 5, ahí vamos, nos levantamos, 6, 7, e as 3 últimas, 8, arriba, 9, e a última, apoyados, solto aire arriba, 10. Hai que baixar, non vale 10, e como me quedo aí xa parto desde aí, non baixamos e comezamos desde aquí, vale? O último exercicio que vamos a facer de mobilidade é de mobilidade de cadeira tumbados. E para iso, vamos a colocar boca arriba, pernas estiradas e colocamos as mans nos osos da cadeira. Aquí nestes osiños temos que buscalos e colocamos as mans sobre os osos, que os notemos, vale? E vamos a empurrar coa cadeira hacia abaixo para intentar movela e crear aquí un oco, vedes que aquí hai un oco, e despois intentar empurrala hacia abaixo, hacia nós, para aquí, que non haxa oco, que semos ben pegadiños, ¿sí? O movimento é moi leve, é unha mobilidade moi pequena, e temos que notala aquí, e traballar coa cadeira, intentar mover este oso, e non mover o cu para diante e mover a espalda para lá. Non. A cadeira e movémonos. Aí. Despaciño, con tranquilidade e pégome. Pegados, pegados, pegados. E basculo hacia abaixo. Oco, oco, oco. Veño hacia min. Pegados, pegados, pegados. Basculo hacia abaixo. Fago un oco. Basculo hacia min. Hacia abaixo. Fago un oco. 3 máis. Hacia min. Hacia abaixo. Fago un oco. Hacia min. E hacia abaixo. Ben. Recollemos o pau que o deixáramos por aí. E dende aquí vamos a intentar pasalo, pasar as pernas, 1, 2, para debaixo do noso cu. Podemos abrir máis ou coller o máis pechado. Depende da dificultade que lle queiramos poñer. Canto máis aberta, máis facilidade, porque temos máis soco para meter as pernas, e canto máis pechado, máis complexo, porque hai menos soco e ten que ir primeiro unha e logo a outra. Vale? Pois, desde aquí, collemos aire sin liarnos e ao soltar o aire baixamos unha perna, a outra perna e por detrás do cu. Collemos aire abaixo, soltamos aire unha perna, a outra perna e voltamos. Non é difícil, vamos a ir pechando pouquiño a pouco as mans, vale? Pero con orden, 1, 2 e abaixo. Se queremos pasar as 2 a vez, non vamos a dar porque non nos chegan os brazos. Entón, primeiro unha doblada, a outra. A ver esas pernas, hai que movelas. Pasa unha e pasa a outra. Ben vedes que non é necesario ni levantalas de todo. Pasa unha
he pasado otra, vale? Aí, seguimos traballando. Unha, dúas, e baixamos. Veña, que xa nos queda pouquiño. Unha primeiro, a outra, e baixamos 2 veces máis. Unha, dúas, abaixo, e unha, dúas, arriba. E a última, pasamos unha, pasamos a outra, e baixamos, arriba, pasamos unha, pasamos a outra, e baixamos. Dende aquí, vamos a agarrar as pernas por detrás. Esto nos vai axudar a estirar, porque normalmente nos empurramos, pero non temos forza. E con esto, se agarramos, vai nos axudar a tirar de elas hacia nós, e as dúas por igual. Entón, podemos agarrar así e tirar, ou agarrar así e atraer. Ben, pois vamos cos 2 últimos exercicios. O primeiro, aquí o temos, enganchada, se soltamos a perna, caésenos, enganchámola ben aí detrás da rodilla, e vamos a baixar, sen tocar, tiqui, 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 e subimos. Soltamos aire abaixo, e subimos. Se non podemos, se non temos forza suficiente, e ao baixar facemos aquí un arco, pois podemos nos axudar, que hoxe temos as mans, aí que nos axude a aguantar un pouco para non facer tanta forza, vale? E ao subir o mesmo. Aquí arriba non nos podemos agarrar. Isto, se é cansancio, aguantamos, que xa non queda nada. Soltamos o aire abaixo, todo, todo, todo. Se non podemos, apoiamos, e se non aí. E apretamos arriba. Soltamos aire abaixo, todo, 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 todo. Apretamos arriba. Vamos coa última. Arriba. Ben. É o último exercicio de movilidade. Vamos a sentarnos. Desde aquí abrimos las piernas, mantenemos la espalda lo más recta posible y vamos ahí a intentar llegar y cambiamos. Si no nos llega el palo, porque se nos es muy corto, pues cambiamos y buscamos otro más largo. Y pierna contraria, ahí, y pierna contraria. A mi pierna, pierna contraria y pierna contraria. Movimiento del tronco. A mi pierna, pierna contraria, pierna contraria. Si nuestro palo es muy pequeño y no tenemos otro, podemos trabajar desde aquí con movimiento de el tronco. Aquí nos ponemos firmes y sin intentar arquear, sino con movimiento del tronco y arqueamos el tronco. Movemos solo el tronco y 2 más. Y la última. Y ahí. Y volvemos. Bien. Dejamos el palito. Y ahora vamos a estirar un poquitín, ¿sí? Hemos hecho bastante movilidad. Y vamos a estirar. Empezamos por los aductores, porque son los que a mí más me gustan y los que más data nos dan. Desde aquí vamos a bajar y nos vamos a mantener aquí con los brazos arriba
y contamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Y abajo apoyamos la punta del pie y 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Arriba. Aprovechamos ya aquí y vamos atrás. Estiramos las manitos. Arriba. Aprovechamos aquí. La pierna la colocamos por delante de la otra, el tobillo a la rodilla. Y estiramos la de atrás. Repito. De flexión colocamos el tobillo delante de la rodilla. Y ahora estiro la de atrás sin que ésta se vaya. Ahí, si se nos va, podemos agarrarla con la una mano. Intentamos bajar lo máximo posible. Aquí. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Arriba y cambiamos. El pie, rodilla a tobillo. Estiramos atrás, podemos sujetarlo y nos escondemos. Nos agachamos y 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Arriba. Y vamos a este lado. Abductor. Estiramos la punta del pie hacia arriba. Nos estiramos arriba y bajamos. Aguantamos ahí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Abajo. Apoyamos la planta del pie. Abrimos un poquito más. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Cerramos y subimos para estirar el tren superior. Despacito, cuidado con no marearse. Ay, que nos vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. A otro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Se temos unha parede, o seguinte exercicio, podemos facer de tal forma que apoyamos o brazo totalmente e xiramos o noso corpo para que este brazo quede totalmente apoyado na parede e podamos estirar todo o ombro. Vale, aquí como non temos, pois estiramos arriba. Vamos a un lado. A otro. Y vamos por detrás. Ven.
Último estiramiento, a un lado. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos ao outro, despaciño. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. E o último, entrelazamos os dedos, miramos hacia abaixo, colocamos as mans na nuca. 10, 3, 2, 1. Levantamos. Fantástico. Nos vemos esta semana que ven. Hasta luego.